Os sinos non tocaron e aínda é pola mañá. Madruga para os pasos e ponte a camiñar. Nada tiveches nas túas mans, se algunha vez criches que si, foron cadeas nada máis, de ouro ou ferros non sou sis. Daqui a máis alá, a terra é toda para ti, sen o no do no, sen iso do si, non somos e non, o si no no si. Non si que agora mesmo o aire do menser revolve os cabelos, se libre cho que ten podes tirar pra aquí ou pra alí, pode ser quen ti queiras ser. De los principios como fin, a enésima primeira vez, plantar este sen fin para ser mente de vencer, sen o no do no, sen iso do si, non somos e non, o si no no si, non o no do non, non iso do si, non somos e non, o si no no si. Alanca polas leiras, asalta os frutais, os ricos a quen queiras, aprende e asalta los marcos das explotacións, agora son conceptuais. O monstro non é o narrador de todo o que che está a pasar. Non veñas ca mesma canción, respira, empeza a improvisar. Sen o no do no, sen iso do si, non somos e non, o si no no si, non o no do no, non iso do si, non somos e non, o si no no si. Forte, forte, forte. Ben, moitas grazas. Estamos aquí, tantísima xente. Alguén dixo hoxe que esta era a sala con máis aforo de toda Galicia, ten razón, tiña razón. É unha alegría fantástica. A última vez que me sentín normal nun escenario foi na Arca da Noé en Vilar de Santos e hoxe no Liceo Mutante tamén. Moitas gracias por estar aquí. E vaia, quería lembrar hoxe nesta xornada de loita e de festa para nós, as de abaixo, as da clase, as que pertencemos ou vimos da clase obreira e labrega. Eu son neto de labrejas e labrejos e son xenro de labreja e labrejo. Eu traballo pouco, e E deslocalizadamente. Pero, hostia, nunca traballei tanto na miña vida, dígoche de verdad. O sea, eu aspiraba a, sabes, ao que nos dicía o xenro de Marx, non? Pero no, sabes, ao final tuve que currar mogollón este verano e este ano. Bueno, vai unha canción que fala, bueno, que realmente, bueno, quería dedicar este concerto a un cantautor anarquista de verdad que se chamaba, e que se chama e que se chamará Chema Bicho Bola. E vaya, e quérolle dedicar esta canción a todos os piñeiristas que están jodendo o noso país, vale? <laughs> Chámase Son un Piñeiral. Despois de cantar isto, seguramente solo poida volver tocar no Liceo Mutante, así que espero que me <laughs> si vais cos brazos abertos. Xa dende de Vicente Risco sabotaban a Castelao, fixeron do nacionalismo algo máis con oficio co que especular. E é que ao fin e ao cabo Abeliño e Coín tamén eran irmáns. Amar mi mãe, mi amádeme, son un liberal. Fun nacionalista, logo nacional. Pra combater o fascismo, a socialdemocracia e o tal. Contra o nacional socialismo, Piñeiro coa CIA e con Scotland Yard. Contigo pariu Ramonsiño, un PSOE, un PSDG. Amalo, amaino, amadeo, era un liberal. Mutou o leísmo en tumor cultural. Con Carlos Casares García, Sabel ou Benxamín Casal, abrazan un estatutiño de autoagonía constitucional. Postiños para os galeguiños en Galaxio Cirpio... Bueno, perdonade, que non me caben todos nun verso. Hai tanto chiringuito que os teño que meter en siglas. Galaxia, Editorial Galaxia. O CIRP é o Centro de Investigación en Humanidades. Ten un H intercalado. Ramón Piñeiro. E o CCG é o Consello da Cultura Galega. Ah! Amalos, amainos, amadeos, son un liberal. O piñeirismo institucional. E cando prenderon o ferro, a RAG era xa un piñeiral. Só renunció Manuel María. Entre a F e a U sempre houbo un pega. De Fernández del Riego Academia, inda hai máis, hai un Pepe de G. A caverna de tabernas é dur liberal. Como parlamentiño é a TVG. Nos 80 pra nós xa era tarde, pero non para a trepanación. Con albur e cun fraire Ibarre, a normalización sae nun diñeiral repartido entre comprar os medios e montelos RTVA. Amalos, amainos, amadeos, son os liberais. E o proteccionismo neoliberal. O triángulo inscrito no círculo de lo que amar. E xa cando veu o bipartito, Marisol que non daba pa máis. Pero ganar frijolito. Abducides o Anxo Lorenzo, aí vai. Cun decreto de plurilingüismo declarado inconstitucional. Amalo, amadlo, I'm loving it. He's a liberal. Viva o cosmopolitismo e o alde anglo. Maréame ese compromiso por Galicia e máis co capital. Freixanes Dilla Monteagudo, Alfa Omega ABC e Ferrín, fora da RAD. Co Concello Piñeiro e o Ilja, Charo, Ferro, Villares e Armais. Ai vos que querer así sodes liberal. Mais caneo piñeirista, Galicia! Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. É un piñeiral. Unhas cousas máis sorprendentes que me pasou últimamente é que Dolores Vilavedra me sigue en el Twitter. Ben, eu non tiña pensado sacar máis discos ni nada, pero unha vez volvendo do choio polo medio do monte, atravesouseme unha canción no camiño, ata tal punto que casi me jodo a defensa do coche. Seguramente aí nasceu, bueno, a última cinta que saquei, Se Mente de Vencer, que a podes baixar de gratis poñendo Name Your Price Zero, alí no Bandcamp, que é a nosa casa común. Viña un día de decembro do Turonio a Matamán, polo monte a conducir, do San Campio cemiterio que hai alí. Cabeirando Monte Alba, pola banda do sol por arras por diante de mí, pola estrada contra a esquerda uñaches ti. Mirei eu e a 50 polo asfalto, pero ti entre toxos fentos xestas ías polo monte adiante a par de mí. Compañeiro porco bravo, camarada xabaril, porco fero meu irmán, pocho bravo meu marrán xabaril. Foron son 50 metros, 3 segundos pouco máis, pero ollámonos de rello nun tris pra recoñecernos como irmán. Eu no meu corpo de lata e ti co teu corpo de porco alancar. Eras ti eu sen a coiraza desta vida que delata o Bacuriñas nos chamaba. Meu pai a min e a miña irmá. Pero teño a pel pelada, esquecéronme os pezuños do ar. Compañeiro porco bravo, camarada xabarí, porco fero meu marrán, cocho bravo meu irmán Xabarí. Acórdome que cando era eu 19 anos, unha amiga nunha postal, no, outro día, comparoume cun cabalo branco. Isto foi no 94, o ano que comezou o Xabarín Club. E as miñas amigas, os meus compañeiros de promoción, de filoloxía de primeiro, falsificaban con típex o DNI. Pa qué? Pa que lles mandaran un carné de cartón do Club do Xabarín. Era inútil total, absurdo, verdad? Unhas camisetas que non lle valían pa pór, pensaron que eran da súa talla, mas me acordo que non falsifiquei os datos porque pensaba que era tarde xa pra mí. Que nunca fun branco abondo, tanto fun embulijar que quedei en medio cocho. Non fun bravo e fun un porco nada máis. Ensoufado até a crina na maseira do meu ser, inda hai un tourón por dentro desta freva brava e cocha que son eu. Compañeiro porco bravo, camarada xabarí, porco fero meu irmán, cocho bravo meu marrán xabarí. Compañeiro porco bravo, camarada xabarí, contra o último caborco, man a man, humano e porco, eu máis ti. Compañeiro porco bravo, camarada xabarí, porco fero meu irmán, cocho bravo meu marrán, de ahora até a fin somos irmansiño ti e eu descontra todo e todos, contra o mundo e sobre todo contra mí. Ben, vale, veña, vamos botar isto. Ahora acaba de que iba frío, pero acaba de saír o sol, non? Ben, verdad? Aparte estamos seguindo o mandato de comei e bebei, pero baixar o ruido, non? Creo que podemos chegar a unha especie de concordia, así que vamos alá. When they poured across the border, I was cautioned to surrender. This I could not do. I took my gun and vanished. I have changed my name so often, I have lost my wife and children, but I Many friends, and some of them are with me. There were three of us this morning, I'm the only one this evening, but I must go on. From to my prison. Oh, the wind is blowing through the grass, the wind is blowing freedom, soon will come. And we come from the shadow. Les Allemands étaient chez moi, ils me disent résigne-toi, mais je n'ai pas peur. Je repris mon âme. J'ai jugé 100 fois de non, j'ai perdu femme et enfant, mais j'ai tant d'amis. J'ai la France entière. En mieux dans un grenier, pour la nuit nous s'est caché, les Allemands l'ont pris. Il est mort sans surprise. A passaram pola raia, quixeron que me rendese, pero non me dei. Collín a arma, fume, fume, fume. Tiven xa máis de 19 fillos pero meu fogar é a terra toda. A mañán éramos 15, 19 vexa que seguir. Pra nós non hai fronteira. Deunos unha vella cocha no tellado da cachopa, foron a prender. Morreu sen dar un chío. Un vento vén, ai vén o vento, un vento vén por entre as tombas, vén a libertad. Sairemos de entre as sombras. Vento vén, ai vén o vento, un vento vén por entre as tombas, vén a libertad. Sairemos de entre as sombras. E eu levo a lameira lo máis son... Perdona, vou facer unha canción que é super chauvinista, sabes? É dicir, nesta canción eu dixo que o sitio onde eu son é o mellor do mundo. Perdón, perdón, o sea, festival anarquista, tal. Vale. Eu levo a lameira... Bueno, teño que explicarvos antes que eu son de sitio moi pequeniño, que solo... Bueno, só dixo na primeira estrofa, non o explico. E eu levo a lameira en lo máis hondo. E eu levo a lameira en lo máis hondo. Catro casas, as escuelas, o turreiro e a pataqueira, o cemiterio onde irán dar os meus osos. E levo mataba en lo máis hondo. E eu levo matama en lo máis hondo. Si penso en matama, póñome cachondo, porque levo matama en lo máis hondo. Vale, tamén, levamos vivo. En lo más hondo. Esto en Pontevedra mola cantarlo. Tamén levamos Vigo en lo más hondo. En Vigo, amigo, hai moito pijo, pero son de Vigo e non o escondo. Soy de Vigo e non lo niego en lo más hondo. Pero eu son do Rápido de Mousos en lo más hondo. E eu son do Rápido de Mousos en lo más hondo. Si penso no Rápido de Mousos, es que me mondo, porque levo Rápido de Mousos en lo más hondo. Pero eu son da Xubaré dialectal do Morrazo Fragoso. E eu son da Xubaré dialectal do Morrazo Fragoso. Con geada e con seseo falan as ondas do mar. E así falamos nós igual en lo más hondo. E levo a provincia de Pontevedra. Entrades vos no rollo. En lo más hondo, levo a provincia de Pontevedra en lo más hondo. O cabrón de Javier de Burgos dividiu a nosa terra, pero Turonio e Pontevedra en lo más hondo. E levo o eixo atlántico en lo más hondo. E eu levo a Eurorregião lá no mais fundo. Como o Porto em Portugal seria Vigo sem colonizar, e a Eurorregião seria a máis bela do mundo. E levo, xa non sei o que levo, como dicía un amigo meu ante, levo tantas copas que non as levo eu, lévamas unha gestoría. A clase obreira, nunca vos fiedes dun cantautor. En lo más hondo. Eu levo a clase obreira en lo más hondo. Tataraneto de irmandiñas comuneras contadinas e payesas sermo dous oso hondo. E levo a vella Europa en lo más hondo. E eu levo a vella Europa en lo más hondo. A Europa campesiña que levamos en dixilo en lo más hondo, en lo más hondo, en lo más hondo. E non levo esta Europa nova, nin este estado, nin este mundo xa, nin na punta deste dedo mondo el lirondo. Non lle vou facer ningunha estrofas. Porque aínda me queda un chisco de humanidade alá no fondo. Aínda me queda un chisco de humanidade en lo más hondo. Ai, meu planetiña terra, miña casiña, meu lar. Por que serás ti tan jodido e tan redondo? Elevo o sistema solar en lo más hondo. Elevo o sistema solar en lo más hondo. Ai, meu sistema solariño, es duro estar lejos de ti. Por iso choro mil con este cantejondo. Elevo a Vía Láctea en lo más hondo. E elevo a Vía Láctea en lo más hondo. A la Equia o galaxia que foi primeiro amigo eu sondo. Centro de Panxea a dereita ao fondo. Porque a Galiza sempre está a dereita ao fondo. O cu do mundo sempre está a dereita ao fondo. E algún día deixará de ser o váter do capital, porque levamos a Galiza lo más hondo. Elevo o universo. Que perde lo más hondo. E eu levo un. Non se acaba máis esta canción, verdad? É como, parece como a pandemia. En lo más hondo. Parécese un mundo a Galicia, porque aquí somos mundiais. Somos internacionais en lo más hondo. Elevo. Que hai máis para arriba? Caroi. O Coristanco de Pontevedra. E Coristanco en lo más hondo. E eu levo Coristanco en lo más hondo. Non sei se lestes a Gabriel García Márquez, seguramente, por aquí sí que sodes peñalista. Macondo. E Caroi é o Macondo Coristanco do Adán. E por iso levamos Caroi e Coristanco. Donde? E ahora podería botar así media hora, sabe? En lo más Moitas gracias. Ben, pois nada, vamos, non sei, vamos ir rematando isto. Vou botar... Ben, vou botar unha canción que non, xa, bueno, non só a canción, senón o que me pasou con ela, resume un pouco a miña problemática postura ideolóxica, non? É dicir, bueno, a ver, eu levo 2 anos sin tocar para ningunha organización partidaria, a primeira vez que o verbalizo públicamente, porque me sentía unha estampita, non? Que van rulando por aí. Pasa un pouco o mesmo coas colaboracións tamén, non? Veña un capacho de colaboradores aquí para este vídeo del YouTube, non? Bueno, creo que hai que romper con non, bueno, hai que acabar con esa mierda. E esta decisión tomeina volvendo no tren, no transiberiano que lle chaman, volvendo de Barcelona. Cando fun pa lá a tocar no 45 aniversario de Salvador Puig Antich, do seu asesinato, pregunteille, non, estaban naquela no procés, non? E pregunteille ao tipo que era de León, cuidado, sabes? Era de fora e falamos en catalán polo teléfono, non? Preguntei, mira, hai algún problema porque toque esta canción aí? E díxome el, se a gente ten algún problema é que non sabe onde está. E foi guai, non? Porque fun alí bueno, a tocar e sentime super arroupado alí en todos os concertos que fixemos conmemorativos subimos alí a Montjuïc, en frente da tumba de Salvador había tumbas sen nome así delas, non? E pareceume un sitio, bueno, apropiado para repousar un anarquista. E nada, vai alá, esta é a canción que lle propuxen a este tipo de León e que me dixo que pa diante, que me ensinou o que era esa revolta. Para min unha das revoltas importantes que están acontecendo no mundo, a pesar do impase este. Nada, e a propósito de outra canción que é de Lluís Llach, que se chama Abril 74, e de alguma forma é unha das cancións que me fan chorar automáticamente, a veces cantándola, ¿no? A veces estou cantando na casa e rompo a chorar. E bueno, fíxenlle esta resposta, vale? Chámase Outubro 17. Non hai máis novas da vangarda que as que nos dan pola televisión. Como serán as barricadas da dignidade al século XXI? Non pasarán ás nosas aulas, aquí hai un colexio electoral que en democracia vai vos dar unha lección. Eu nunca vin pobo en pé, senón cando berrase nunca máis. Quedaron fotos das encrobas E na memoria o Frente Popular. Son irmandiñas da Fusqueña, tataravós dun mártir de Carral. A dignidade desta terra volverá. Se algunha vez vin barricadas, foi un de outubro na televisión. Mil barricadas de miradas, 155 represións. Contra o poder non poden nada, cando se adxetivou de popular, xa se activou a madrugada de mañá. Fins ja que abril 74, sempre me emocionou esa canción que di quan guanyem el combat, falándonos doutra revolución, lonxe no tempo e mais no espazo, pero metida en cada corazón, pra quen souber que o ser humano é sermos. Xa que abril 74, 3 meses antes o ano en que nacín, que foi un 14 de xullo de outra revolución que nunca vi. Pela revolución dos cravos, sei para sempre que sempre é abril e outubro hai que tremoli l'enemic. Saúde, moitas gracias. Saúde sempre. Quérome... Dicía miña avoa dicía: quérome mellor solta. Eu quérome mellor con vós. Moitas gracias, saúde. Vale, veña. Non me vou facer de rogar como a maioría das leis. A única lei que me gusta é que se fai de rogar. Bueno, vamos alá. A verdade é que non tiña moito máis pensado. <laughs> Casi me metedes nun compromiso. Ah. Sí. A ver. Yo te andaba así de como a quien que, como te había de dicir, como a quien que yo no era yo. No, si yo, si ya una llena de veces te tiene pasado a ti, y eso que tú non eres yo. Lo caso es que día así, por si acaso, lo probé y no morí, y mismo me topé mejor. Y simplemente dicen no, nunca serei yo. Non fajo xa como a quen que, ai, non me colles nunha, eu nunca serei yo. Perdonad, pero que hai moito tempo que non saco o Enriquiño de gira. Pero nada, una llena de gente se reviró en contra de mía, na máis que por no ser máis yo. Bo Vicente, me dicían, si al resto a la mar de la gente nunca la dio por ahí, que tienes tú que estar de no. Pero les dije, yo non estou de no, que estou de quiero. Yo no y tú sí, non sí. Well, you say yes and I say no. E díxenlle unha cousa ben sencilla, fácil de entender, sabes? Apenas tres fonemas, unha sílaba, díxenlles: No! Nunca serei yo. Faxa como quen que ai, non me colles no oh, que eu nunca serei yo que no oh. Nunca serei yo oh. Faxa como quen que Non colles nunha, que eu nunca serei que no, que no, que no, que no, nunha. Non quero ser un yo. Sí. Pero veña, non nos eternicemos, que ao final isto é un ritual de mierda burgués. Mirade, vou vos contar unha anécdota que antes esqueceume. Unha das veces grandiosas que toquei co Bicho Bola foi nun San Xoán, que despois do 25 de abril creo que é a miña festa favorita. Mellor a terceira é esta, sabes? E no San Xoán aquel ocorréuselles aos da Casa Encantada, non? Cajo en diola, suscribireino sempre. Joder, a verdade é que o disco é unha pasada, mirastes? Técnicamente o Bicho Bola conseguiu facer con a guitarra unha banda e está, iso escóitase no YouTube. É unha pasada o disco, grabado polo batera de Esencia, non? De Lapo. Ben, nada, escoitado porque merece a pena. Creo que ao final o Chema deixou aí, non? Conseguiu deixar a súa perfección aí e, bueno, a verdade que a mí me encanta ese disco. E nada, o Chema, unha vez ocorréuselles á peña da Casa Encantada de Santiago xuntarnos nun San Xoán a xitanas e os xitanos do barrio da Almáxiga, aos punkis que éramos o Chema máis eu, e a uns rapeiros que había tamén dali de Santiago, non? Os rapeiros tocaron de primeiros e así que acabaron, levaron todo o equipo con eles pa casa. <laughs> Entonces quedamos en brajas os punkis e os xitanos, non? O primeiro punki da tarde era eu, toquei, despois vi o bicho bola cun sujetador, e claro, a veciñanza de Almáxiga non entendía que eles non puidesen tocar tamén con el, si el tiña unha guitarra española tamén, <laughs> é dicir, porque non podían meterse no rollo, non? E bueno, aquilo acabou como o Rosario de Aurora, pero bueno, aprendemos todas, moitos <laughs> de esa experiencia fantástica. De nada, a vida é o arte do encontro, como decía Vinicius de Moraes, e basicamente unha colisión de festas. Así que vamos botar esta última, creo que é bastante apropiada, cantada comigo, si queredes. Vamos. Negras tormentas axitan os aires, nubes escuras nos impiden ver, aunque nos esperen a dor e a morte, contra o inimigo nos chama o deber. O ben máis pesado é a liberdade, hai que defendela con fe e valor. Ergue a bandeira revolucionaria que a leva o pobo á emancipación. Ergue a bandeira revolucionaria que a leva o pobo á emancipación. O ben máis prezado é a liberdade, hai que defendela con fe e valor. Pras barricadas, polo triunfo da nosa liberación. A revolución das barricadas, polo. Triunfo da nosa revolución. O ben máis prezado é a liberdade, hai que defendela con fe e valor. Pras barricadas, pras barricadas, polo triunfo da nosa revolución. Pras barricadas, polo triunfo da nosa revolución. Houbo un negro que se chamaba Huddie Ledbetter, Leadbelly, o primeiro que xuntou a música blanca e a negra e que foi rescatado por John Lomax para que fose seu chofer. E que non se sabe quen escribiu esta canción. Igual foi el, igual non, que máis dá. O importante é que podemos cantala todas e todos xuntos. Só tens que repetir o que dixo. Colle este martelo e lévallo ao patrón, eh. Colle este martelo e lévalo ao patrón, eh. Colle este martelo e lévallo ao patrón, eh. Dille que me vou, dille que me vou. E se che pregunta se ía me rire, e se che pregunta se ía me rire, e se che pregunta se ía me rire, dille que a chorare, e dille que a chorar. E se che pregunta se ía correr, e se che pregunta se ía correr, e se che pregunta se ía correr. Ti dille que a voar, ti dille que a voar. E se che pregunta se ía me rire, sabedes? E se che pregunta se ía me rire, e se che pregunta se ía me rire, ti dille que a chorar, ti dille que a chorar. E se che pregunta se ía correr, e se che pregunta se ía correr, e se che pregunta se ía correr, ti dille que a voar, ti dille que a voar. Quérenos manter a pan de millo e agua. Quérenos manter a todas a pan de millo e agua. Pan de millo. Quérenos manter a pan de millo e agua. Pero non vamos a chantar, no, non vamos a chantar. Sí ou no? No. Vamos a repetilo, joder. Quérenos manter. Como? Quérenos manter. Quérenos manter. Como? E como imos responder a esa agresión? Non imos a chantar, no, non imos a chantar. Colle este martelo e lévollo ao patrón, eh. Colle este martelo e lévallo ao patrón, eh. Colle este martelo. E dille que me vou. Saúde, compañeiras, compañeiros. Mirámonos nas barricadas de cada puto día ás 8 da mañá.